A campaña marisqueira que se desenvolveu en Muros no verán foi moi positiva. Así o definiu o patrón maior da confraría local, que destacou o bo estado do recurso e os prezos alcanzados en lonxa. Ao longo do período estival, a actividade marisqueira estivo moi presente na ría de Muros Noia. A campaña realizada pola confraría de Muros foi unha das mellores que se recordan nos últimos anos, tanto polo valor do marisco como pola súa calidade. A campaña positiva, realmente foi unha campaña das mellores que recordamos, moi ben polos precios, ao final tamén o produto foi bo, foi de boa calidad, a tocina axudounos un pouco, cousa que agora mesmo, se fora agora, pois hubiéramos tido un problema, tanto é así que perdemos 2 semanas que podemos estar abertos, pero como sempre estamos, somos os mesmos mariscadores, os que veñen a Noia, os que van a Muros, pois cerramos sempre en Muros para abrir en Noia. Damos unha semana máis ou menos de descanso a xente, porque é a mesma, pero este ano, claro, pasou que cando Noia quería abrir, pois venos o da tocina, que eso sí que foi un problema, pero para a campaña de Muros non hai nada que dicir, foi unha campaña moi boa, positivamente, moi ben en todo. Houbo bastante variedade de produto, dende diferentes especies de ameixa a berberecho, aínda que este último foi do máis atopado nos areais e bancos marisqueiros. máis que nada o berberecho, pero bueno, o berberecho, a ameixa fina e a ameixa japónica. Tivemos algo de todo, depois houve o libre marisqueo, que tamén houve bastante ameixa roja, os precios, incluso a ameixón, os precios foron moi bons para todos os produtos, é algo que non se esperaba, pero claro, houve moito turista e os precios foron moi bons, e ao final, en sí tamén foi unha boa campaña, a produción foi boa, houve un marisco, colleron os topes e foi unha boa campaña. Entre xuño e setembro, na lonxa de Muros comercializáronse 77.257 kilos de marisco por un importe de case 915.000 euros.